En canto ás festas patronais do San Cibrao desta última fin de semana no Carballiño, facemos agora un repaso polas actividades que houbo. Comezamos pola procesión e a misa. Hoxe vimos aquí a misa con unha grande ilusión, acompañar a San Cibrao nesta grande procesión. Tú estás en esta iglesia de la Veracruz e Dios aquí te conserva, mirando a tus filigreses e a toda Galicia entera. San Cibrao é un santo grande, é grande de corazón. Pida a Dios por los enfermos e dale tu curación. Todos los que hoy aquí venimos, te venimos a adorar. San Cibrao, protégenos a todos e líbranos de todo o mal. Esta fin de semana o Carballiño celebrou as súas festas patronais de San Cibrao. O pasado venres, día festivo local e día grande das festas, a xornada comezou coa procesión na honra de San Cibrao, que logo de que o pasado ano non se puidese celebrar, este ano retomábase con ganas. A imaxe dos santos saiu do templo da Veracruz e seguiu o percorrido tradicional pasando polas principais rúas do Carballiño. Estivo presidida polo alcalde do Carballiño, membros da corporación e dos grupos da oposición e liderada polo párroco don Jorge Juan. Estivo animada pola banda de música Terras do Arenteiro. Posteriormente procedeuse á misa solemne na honra de San Cibrao no templo da Veracruz e cantada polo Orfeón do Carballiño. E ademais dos actos relixiosos, as festas deste ano contaron cunha ampla programación cultural e musical. O pasado venres houbo actuacións musicais a cargo de la Ocabán no entorno da Veracruz, seguindo o protocolo sanitario no que o público permanecía sentado nas cadeiras. O sábado pola mañá contamos coa actuación da banda de música de Barro e pola tarde a actuación musical dos Coribantes, que congregou a un gran número de persoas, sempre cumprindo as medidas de seguridade. E xa o domingo, a actuación de Jorge Ferre, ex-cantante da Orquestra Panorama. A pesar de que aínda non se puideron celebrar como adoita o Carballiño, a programación cultural foi abundante durante estas festas. E ademais desta programación, este sábado tivo tamén lugar a xornada pola igualdade cun roteiro polos lugares emblemáticos de Emilia Pardo Bazán. O pasado sábado e dentro desa programación das festas patronais do San Cibrao, programouse a xornada pola igualdade cun roteiro de Emilia Pardo Bazán organizado polo Concello e o Centro de Estudos Chamosolamas. Trátase da segunda ocasión xa na que se realiza este percorrido, pasando polos lugares máis emblemáticos mencionados na súa obra O Cisne de Vilamorta. Falamos co presidente do Centro de Estudos, José Luis Sobrado, sobre esta actividade. Segunda andaina dedicada, neste caso, a Emilia Pardo Bazán, o centenario do seu pasamento. Imos facer un pouco o itinerario que no seu día aparece refletido na súa obra El Cisne de Vilamorta,
é que, bueno, pois, é unha forma máis de sumarnos a este centenario, é unha forma tamén de dar a coñecer o paso desta muller aquí polo Carballiño, a influencia que tuvo o Carballiño na súa obra literaria, e, bueno, reivindicar, como digo, o papel importante que xogou o Carballiño e a súa familia ao longo da súa vida. A andaina congregou a un gran número de persoas interesadas no legado que quedou desta pioneira galega. Algúns dos participantes son principiantes e animáronse a facela para coñecer máis sobre a autora e o seu vínculo coa vila, e outros son xa veteranos e aficionados á súa obra. Pois eu estou aquí porque son un admirador de Pardo Bazán, e Emilia Pardo Bazán foi unha muller que na súa época revolucionou o que era o concepto e a marginación da muller, logrou superala, tivo un pequeno hándicap que non escribeu en galego, pero, bueno, polo demais, eu creo que é unha persona que, pola ruptura que fixo na súa época, debe ser recordada e admirada. Sí, todas as andainas culturales que hai normalmente, para min supón un aprendizaxe, e ademais me relaciono cos compañeiros, con xente, conozo xente, conozo o paisaxe de Galicia e procuro participar habitualmente.